A AVE estrea a campaña promocional Eu consumo local, eu son Boiro. Os protagonistas da mesma son os propios socios da entidade, que falan dos beneficios de consumir no pobo, animando ademais a facelo. Eliximos a 8 rostros da nosa asociación, de varios que comprenden varios negocios e varios sectores, prestan o seu rostro para esta campaña. A campaña ten un eslogan que é Eu consumo local, eu son Boiro, e con isto queremos transmitir aos nosos veciños o bo que é consumir en Boiro. Ademais vai ter unha parte online onde vamos a quitar eses rostros todas as semanas co seu eslogan, dicindo os porqués de comprar e consumir en Boiro e consumir local. A campaña Eu consumo local, eu son Boiro prolongarase por un período de 2 meses. Logo, no mes de setembro, lanzarase unha segunda parte da mesma, esta vez con cambio de protagonistas. Unha das novedades que temos nesta campaña é que ten unha segunda parte que se vai a lanzar en setembro, é unha campaña que creemos que vai a ser moi novedosa porque vamos a elixir a xente que máis consuma en Boiro. Como vedes, desta vez son a xente dos negocios as que están nas pancartas, pero na segunda parte vamos a elixir a xente que máis consuma en Boiro. Van ser os veciños de Boiro que estén reflexados nestas pancartas. Para o desenvolvemento da campaña, a AVE conta coa colaboración do Concello. Tanto o alcalde Xosé Ramón Romero como o edil de Comercio Marcos Fajardo valoraron moi positivamente esta iniciativa que busca potenciar o comercio da localidade. Estamos falando de unha actividade económica moi importante para o noso Concello. Eu creo que máis de 500 postos de traballo directos entre hostelería e comercio, aparte de sector servicios, transporte, tal, que nos vamos casi ao milleiro de postos de traballo. É dicir, estamos falando de un sector moi importante na nosa economía local, non? É algo bo porque lle poñemos cara aos nosos empresarios, non? Como decía o concelleiro, vemos o carniceiro, vemos o hostelero reflejado nestos carteles e, o que lle estamos dando é visibilidade aos comerciantes de Boiro e que os potenciales clientes os conozcan, non?